Nace o carné solidario do Noia Portus Apostoli. Esta mañá tivo lugar no Coliseo Noela a presentación da campaña de abonados, na que se fixo entrega dos abonos a asociacións sen ánimo de lucro. O Noia Portus Apostoli sigue dando pasos na preparación da tempada coa presentación da campaña de abonados que tivo lugar esta mañá no Coliseo Noela, na man do presidente Severino Barreiro e o vicepresidente Manolo Seijas. A novidade desta campaña é o nacemento do carné solidario. A entidade noiesa regalou abonos para diferentes asociacións sen ánimo de lucro, a Creva, a Misela, Cruz Vermella e Cáritas, co que os diferentes usuarios e usuarias das asociacións poderán entrar gratis nos partidos do Noia Portus Apostoli en segunda división durante a tempada. O carné foi recollido por representantes das diferentes asociacións. Ao respecto, o presidente comprometíase en roda de prensa en, ademais de regalarlle os carnés, facer algún evento que os axude a seguir facendo a labor social. A nivel incluso social, económico, nos queremos aportarvos sempre algo, sempre que estén nas nosas mans, non? E o Noia Portus Apostoli e Fútbol Sala vos vamos a dar uns carnés de socio para que podáis asistir ao pabellón municipal Agustín Maurís, vos partidos gratis, e incluso facer algún evento tamén no pabellón, por exemplo, Navidades e tal, intentar pois económicamente pois xuntar uns diñeiros, uns cartos que os van a desbrozar boa falta. E nada, vos vamos a entregar uns carnés para que podáis asistir aos partidos oficiales de segunda división nacional gratis, na Copa do Rei tamén gratis, nos partidos que son día do club tamén ides entrar gratis, e na Copa Xunta tamén ides entrar gratis. Decidimos enmarcar esta presentación da campaña, empezamos hoxe cos carnés de socios do Noia Portus Apostoli, e creemos que o mellor xeito é facilitando todo o mundo que poida ser socio e socia do Noia Portus Apostoli. Sabemos que as entidades sin ánimo de lucro non teñen como objetivo ou non estaría nas súas prioridades ser socios do Noia Portus Apostoli, polo tanto, creemos que é positivo que o que haxe en Noia o disfrute xente de Noia. Polo tanto, os vosos usuarios, os vosos voluntarios, as persoas que queirades estar e que gastades parte do vosso tempo, como a nós, en levar a cabo cousas para dinamizar o povo e axudar a xente que máis o precisa no vosso caso, pois de algún xeito virades como unha recompensa ou unha accesibilidade ao deporte. Así mesmo, presentouse a campaña de abogados que comeza hoxe, e na que nos próximos días os abogados poderán retirar os seus carnés da mesma maneira que os que queiran facerse socios. A partir do domingo, membros do club instalarán xunto á porta do concello un stand onde poder retirar os carnés e facerse socios. Os prezos do carné oscilan entre os 40 euros de carné adulto, 25 euros o juvenil e 80 euros o carné familiar, pai, nai e dous menores.